do seu traballo. Para nós é moi importante para facer as nosas valoracións, os nosos maiores mapas posibles para poder dende aquí impulsar as mellores iniciativas posibles na parte que nos toca. Eu vou engadir algunhas preguntas máis, espero non pasarme moito porque moitas xa están expresadas. En primeiro lugar, quería preguntarlles como ven que está funcionando o tema dos protocolos de coordinación, distintos asentes os que temos falado sobre estas cuestións. A maioría apuntan, tanto a administración, asentes, funcionarios implicados de distintos tipos, apuntan que se debería mellorar no que é a coordinación entre os distintos asentes para facer atención ás víctimas. Entón, saber a vosa opinión a este respecto, como pensades en que situación credes que está e como pensades que se podería mellorar. Despois hai outra cuestión que, ainda que non é exactamente isto ten que ver cos xulgados, pero creo que sí que é algo que seguramente vostedes se están encontrando, que é a falta de recursos nos xulgados, que nos atopamos con situacións nas que a veces na mesma sala de espera de agarda para entrar en xuicio atopa víctima, agresor, todo este tipo de situacións que imagino que vivirán de primeira man, tamén ver como ven esa situación e que creen que deberíamos mellorar nesa cuestión. Despois, ainda que xa se preguntou, pero referido únicamente ao seu corpo, o tema da formación e demais, como está nese sentido, tamén dende a súa experiencia, como ven que está esa formación en perspectiva de xénero no resto de asentes implicados, funcionarias, administración, parte da administración implicadas, que en algún momento forman parte desta cadea de atención. Comentaban que nun principio lle propoñían 250 mulleres, que propuxeron ir pouco a pouco por tema de formación e facer unha mellor planificación. Por unha banda, se pensan que está fallando a planificación a este respecto, que se está actuando con unha falta de planificación, e sobre todo como estamos agora, porque polos datos que estiveron dando está incrementándose, a súa atención ás víctimas cada vez se incrementa máis, e ver en que situación están a este respecto, se neste momento están preparados para seguir ampliando, se están nun tope, se creen que deberían ampliar máis, rebaixar, todas estas cuestións. E outra pregunta que tamén nos parece interesante é como están detectando o nivel de coñecemento que teñen as víctimas sobre recursos dispoñibles, empezando polo número de teléfono de atención á víctima, pero todos os recursos, tamén algunha das voceiras anteriores tamén falou a este respecto, no que é a asistencia xurídica, pero en líneas xerais, que nivel de coñecemento creen que teñen as víctimas en canto aos recursos dispoñibles e todas as opcións que teñen. E despois tamén lle vou facer unha pregunta tamén, si se valora dentro do corpo o seguimento dos agresores, están facendo a protección das víctimas, si en algún momento que opinión lles merece a posible vixianza dos agresores en este tipo de situacións en vez das víctimas, ou compatibilizado, nese sentido se teñen aí algunha novidade. Respecto ao valoración do nivel de risco que se lle preguntaron, unha pregunta moi concreta ao respecto, se está actualizando, se vostedes coas súas opinións e coas melloras que poidan ir ou cos fallos que vayan detectando, se se vai actualizando, se a día de hoxe se está facendo actuacións. Por a miña banda máis nada, moitas grazas polas respostas.